Amigas e amigos, todas e todos, benvidas e benvidos a este lugar e espazo de emocións. Hoxe exercemos os nosos dereitos á alegría. E así, teatralizando, van as nosas vitalidades, os nosos sentimentos, as nosas naturalidades e tantas simpatías. Velaí as vosas aventuras queridas, desexadas, feitas, maravillosas obras de teatro. E todas elas para nos entender, para nos coñecer e recoñecer. Velaí o agasallo que vos agradecemos, mozas e mozas dos centros escolares, neste outono, ese agasallo, o teatro, velaí o teatro, a toda marcha, contra ventos e dificultades, con ánimos e desánimos, que se pon e coloca en diálogos e conversas a corpo total, con este público que queredes e respetades, sí, tamén en calquera lugar. Hoxe en especial aquí na Estrada, neste teatro principal na memoria do mestre maior teatreiro vocacional estradense e grande de Galiza, don Olimpio Arca Caldas. E así tamén polo teatro poñemos en presente para todas e todos os 100.000 mellores sabores da nosa lingua galega, chea de perfumes contagiosos de liberdade das nosas palabras. E en todo, velaí a axuda enorme e xenerosa das vosas mestras, mestres, profesoras, profesores, mediadoras e mediadores, animadoras e animadores. Velaí a luz limpa, os vosos talentos que vos colocan protagonistas destas xornadas de teatro escolar. Pois cada vez que subides a un escenario, subides ao voso pobo do galego. E iso davos orgullo e excelencia. Medrades na vosa lingua e na vosa cultura. Ben podedes presumir, mozas e mozos, ben podedes presumir do que facedes. E por iso nós, os aquí e os dalá, orgullosas e orgullosos de vós, dámosvos as grazas por traernos o voso teatro. Nos acariños do Umia, dende a poesía de Cabada Vázquez, dende a aldea de Barro ata calquera das aldeas desta parroquia, hoxe chéganos unha obra, porque o valgo eu. Esta obra trata e toca un tema candente, o tema da violencia de xénero. Algo para reflexionar e algo que debemos atallar entre todas e todos. Hoxe temos con nós o CEI Cabada Vázquez. Era tan importante que prefería falar con vostede en persoa. En persoa? Bueno, seguro que ha de ser un deses viaxantes. E hoxe a verdade, non me apetece nada lerear con ninguén. Xa non chego de novo a tempo para recoller os rapazes. Queda moita xente aí fora. Perdón, paciente, Santía.
Non, a verdade é que non. Só te di que ven hoxe coas dúas rapazas, tócalle a revisión a unha delas de paso non sei, vostede verá. Vale, veña, que pasen, por favor. Teresa Casal, sí, vamos rapazas. Bo día, doutora. Bo día, Teri. Hai que ver como mediaron estas rapazas desde a última vez. Antía, procede cas medicións. Vaya, é que só tiña cita para Xiana, pero é que Paula leva uns días cunhas manchas vermellas no pescozo que non sei, quería que lle botaras un ollo. A ver, que xa non me lembro. Ti como te chamabas? Xiana. Eu, Paula. A ver, Xiana, queres parar quieto un momento ou queres que se verle a doutora? Estas rapazas non hai quen faga bo delas, teñenme frita. Tranquila, non pasa nada. Mira, isto ten pinta de ser unha alergia. A semana pasada tive unha paciente cas mesmas manchas. Imos probar cunha crema. Compra isto. Bótalo 3 veces ao día durante 4 ou 5 días. E se non mellora, chámasme e vémonos. Perdoa, doutora, ten unha chamada urxente. É importante. Da conselleira quere falar ahora con vostede. A conselleira? Perdoa, Teri, teño que atendela. Xa marchamos, mamá. Sí. Bo día. Sí, son eu. Agora? Sí, por suposto. Pero pasou algo? Vale. Sí, agora mesmo. Faltaría máis. Ata agora. Pasou algo, Sara? A conselleira que dis que está na vila e quere vir a falar comigo en persoa. Agora, algo moi bo, que non me preocupe. Non sei, non entendo nada. Mira, non che importa que nos vexamos noutro momento. Mañá fagoche un oco sen falta. Xa marchamos, mamá. E a min que? Sí, marchamos. Vamos, rapazos, vimos noutro momento, que a Sara ven a visitar a conselleira e ten que prepararse. Que a conselleira? Ai, vamos, veña, unha persoa moi importante, a xefa de Sara, que seguro lle trae un regalo. Quero velo. O que, a conselleira? Non, regalo. Ai, vamos, veña, sorte, ruliños. Sinto, rapazas, mañá falamos. Bos días, son Isa da Pena, conselleira de Sanidade. A doutora Sara Cerdeira, si pase, por favor. Bos días. Desculpa, Sara, non quero enredarte moito. Falaronme moi ben de ti e dos teus traballos e investigación dos últimos anos. Queremos que sexes a nova directora do Chile. A ver, a directora do centro que traballa sobre a diabetes infantil en Santiago. Ese mesmo, Sara, non hai mellor persoa que a ti para ese posto. Pepe, é que non sei que dicir. Tranquila, Sara, deixoche o meu número de teléfono e tes varios días para pensalo. Chámate para a semana e xa verás como te animas. Sí, será mellor. Moitas grazas por todo, conselleira. Ata a próxima, Sara, un placer. Veña, vai, teño que chamalo. Hola, por onde andas? Mira, podes vir pola consulta un momento.
noticia sorprendente que me acaba de ocorrer. Pois, mellor ata agora. Ai, meu Deus, acaba de coller os rapaces e ven pola consulta. Como yo digo? Pero, doctor, esa noticia fantástica, cal é o problema? Xa verás, xa. A ver, que foi o que pasou agora? Aquí iso tan sorprendente que me perdín. Verás, é que ve a consulta a conselleira e... A conselleira, pero que dis, Sara? Sí, verás. Veño, acaba de vir a conselleira a consulta a verte. Que fixeches agora? Pois sí, mira, ve ofrecerme o posto de directora do CHIDI, un centro que traballa sobre a diabetes infantil en Santiago. Seríamos un grupo de xente que nos xuntamos para investigar e formar sobre a diabetes infantil. Xa sabes, aquel traballo que fixeran. Xa, iso supón que vas a estar menos tempo na casa, que teño que facer eu hace moitos días, que ter reunión con non sei quen. En fin, unha maravilla, vaya. Tes que entendelo, Paco. É unha oportunidade que non podes aproveitar. Xa sei que é un esforzo, pero... Vale, xa está, fai como besas. Vamos, rapaces. Chao, mamá, cando vos salir. Tardo pouco, meus pequenos. Veña, ata despois. Ata despois. Que pensas, doutora? Isto non pode ser a oportunidade da miña vida, tanto traballo para... Xa sei, vou chamar a Silvia. Hola, Silvia, por onde andas? Mira, aínda, hoxe estades todos cerca. Podes acercarte pola consulta un momento ou esperas máis? É que teño que falar contigo de algo urxente. Veña, vale, xa che conto. Hola, Silvia. Pasa, non sei como dicircho. Pero a ver, pasou algo grave. Por que estás tan nerviosa? Non, grave non, por Deus. Mira, que veo a consulta a conselleira a ofrecerme o posto de directora do CHIDI, un centro que traballa sobre a diabetes infantil en Santiago. Non sabes, aquel traballo que fixeran. Estás a decirme que vou a conselleira a consulta aquí, a túa consulta, a traerche esa notición, e ti estás así que parece que tes o calo enfermo. Xa que dixenlle a Paco Estás a decirme que estás así porque a Paco non lle gustou a idea? Pois mira, Sara, eu non lle daría máis voltas. Fixeches un traballazo. Gustouche o que non se imagina nin el, nin moitos deses homes que só famo seu e non botan unha man a nada. E se o fan é de favor. Xa, pero é que... E que quede que non lle deas máis voltas. Mereces esa recompensa. E se o que che preocupa o que diga Paco, pois que... Xa está. Moitas gracias, Silvia, xa o teño claro. Hola, bons días de novo, bons días. Paco, e ti, que pasou? Nada, Sara, que estiven pensando millor. Direi por rapaces e quizáis fun algo injusto contigo. Non te preocupes, Paco. Sabes o que che digo? Que xa o teño decidido. E vou aceptar ese novo cargo. E non porque ti mo digas, senón porque o valgo eu.
preciso de ninguén, eu mesma xa me chego. Son muller forte e libre, non hai ninguén que mo negue. Se alguén o intentara, que mala febre o leve. Eu e máis vos compañeiras, eu e máis vos camaradas, eu e máis vos compañeiras, eu e máis vos camaradas.